A conselleira do Mar, Rosa Quintana, informou da decisión tomada por Portos de Galicia de flexibilizar o pago das tasas nos peiraos autonómicos polo coronavirus. Segundo ela, o prazo voluntario para o pago das liquidacións de impostos xa emitidas, que vencían a partir do pasado 18 de marzo, foi adiado ata o próximo 30 de abril. Co fin de axudar á situación económica que están atravesando os usuarios dos Portos de Galicia, temos tomada a decisión de adiar o pago dos impostos correspondentes que xa estaban vencidos e que tiñan que aboar os usuarios antes do 18 de marzo e este pago se traspasa hasta o día 30 de abril. Portos de Galicia tamén acordou aprazar ata 2 meses despois de que remate a declaración do estado de alarma a emisión de novas facturas por taxas portuarias. A maiores tamén tomamos a decisión de aquelas taxas que aínda non se devengaron, é dicir, aqueles servicios que aínda se están realizando nestes momentos, se retrasará a emisión das facturas correspondentes hasta 2 meses despois xa de que finalice o estado de alarma no que se atopa este país. Tamén lle recordamos a todos os usuarios de Portos de Galicia que se podrán acoller a todas aquelas bonificacións, proporción de plazos que están establecidas na legislación tributaria que lle sea de aplicación.